A Mancomunidade do Salnés estivo presente na Fairway, a feria especializada no Camiño de Santiago. Ali, o ente comarcal puxo en valor as rutas do camiño que pasan pola comarca do Salnés. E non só como un stand, durante esos 3 días atendido por dúas das técnicas da Mancomunidade, sino tamén que estuvo presente no workshop, con unhas xornadas moi intensas de traballo, con máis de 20 entrevistas con turoperadores, tanto nacionales como internacionales, para promocionar e comercializar os produtos do Camiño de Santiago que pasan pola nosa comarca, non? Tanto a Oriente Espiritual como a Ruta do Pai Sarmiento, como o Camiño á Orixe, non? Na feira, a Mancomunidade reuniuse con 20 turoperadores tanto nacionais como internacionais para presentarlles as súas rutas. As 20 compañías mostraron interese pola comarca do Salnés. E aí obtemos o primer retorno, que é que todos eles lle parece unha idea extraordinaria e todos eles están interesados en comercializalo. Todos os turoperadores aos que se lle presenta consideran que é un complemento ideal para o que se está ofertando a nivel global, non, como produto, non, do Camiño de Santiago. Na Fairway, a Mancomunidade tamén se reuniu con a Viturga para establecer liñas de traballo en común. Por todo o interese mostrado pola oferta da Mancomunidade, a valoración é moi positiva. Co cual, o balance deste traballo realizado polas técnicas da Mancomunidade esos 3 días é un balance moi positivo, un balance que creemos que vai repercutir en que máis xente veña a facer as nosas rutas e que, en resumen, como sempre decimos, vai a repercutir no beneficio e no interés da nosa comarca. Unha vez rematada a Fairway, o traballo agora da Mancomunidade é colaborar cos turoperadores interesados para poder achegar a máis visitantes. Dende aquí o que facemos é facilitarlle a eses turoperadores todo o que eles necesitan para poder comercializar o produto, xa sexa en contactos co sector empresarial da nosa comarca, como en actividades que se realizan. A Mancomunidade tamén aproveitou a ocasión para mostrar o seu novo spot do Camiño á Orixe. Con todas estas iniciativas, a Mancomunidade agarda atraer a máis peregrinos á comarca, especialmente no ano xacobeo onde as expectativas son moi altas.